ahora es única ocupante del turismo. ¿Cómo fue el rescate? Muy complicado. Rescate muy complicado, con ayuda de Durguindastres. Pues bueno, fuese retirando semirremolque, viña moi cargado cos animais, cos porcos, e hubo que ir retirando moitos animais tamén que estaban por riba do turismo, e despois o turismo tiña moita deformidade, bombeiros tuveron que empregarse a fondo pa poder abrir ese vehículo e poder rescatar o corpo da conductora. Falase de case dos tantos animais. Non sei, descoñezo ahora mismo o número, pero sí, máis de 100 animais había no vehículo. No momento, teñen previsto en que momento se poderá abrir o tráfico nacional? Eu calculo que cerca da noitiña xa, acabamos de establecer xa desvíos provisionais, pero permanentes durante o día de hoxe. Aquí moito traballo todavía por diante, tanto de investigación como de tarefas de mantenimento. Eu creo que a primeiras horas ou última hora da tarde ou primeira da noite. Muita complicación, ademais, tuveron que vir varias máquinas, grúas. Sí, bueno, non é un accidente común, entón, das dos normais, dos pequenos, non é ineficaz totalmente, bueno, precisouse unha brúa de gran tonelaxe e a axuda de retroexcavadoras que viñeron desde aí, desde o barco de Valdeorras. Muchas gracias.